amiga, ¿cómo estás? Estamos haciendo educación física en una de las nuevas instalaciones de este gimnasio. En esta unidad estamos mezclando yoga y gimnasio. Hola, somos alumnos de cuarto de ESO, doy a Sofía Casanova. Estamos en un pabellón que empregamos para distintas actividades, como las clases de educación física e o proxecto deportivo de centros. O proxecto deportivo de centros é un proxecto nos que se realiza diversas actividades educativas, deportivas, claro, nos distintos recreos de toda a semana. Entre elas, por exemplo, está o voleibol, o badminton ou a práctica de coreografías. Chao. Chao. Hola, benvida Sofía. Esta é a biblioteca do IE Sofía Casanova. Debido ás circunstancias do COVID, temos que compartir a biblioteca coa aula de primeiro C. Tamén esta biblioteca ten un programa de voluntariado que consta de, bueno, eu, que son un axudante de biblioteca, e meu amigo Xavier, que te vai explicar brevemente como funciona isto. Nesta biblioteca temos un sistema de préstamo de libros, no que o voluntariado se nos pides prestaremos un libro durante unhas semanas. Tamén podes ir a estudar os recreos nos asentos que temos asignados, e tamén hai un sofá para ler nos recreos en caso de que estés lendo en vez de traballando. E temos unha sección de literatura juvenil con libros de todos os gustos que poderán se facer moi entretidos. Ola, Sofía, son Antón, alumno de primeiro da ESO. Este é o salón de actos do instituto e usamos para cousas moi diversas, como conferencias, actuacións, exposicións. Ola, Sofía, somos alumnos do segundo bacharelato e participamos no STEMBAC. O STEMBAC é un bacharelato de excelencia que nos permite facer un proxecto en colaboración con a universidade. Por exemplo, nós estamos facendo un sobre inteligencia artificial. Estamos na aula Maker, que é un espazo con fines tecnolóxicos e nós, por exemplo, utilizamos en asignaturas como tecnoloxía, electrotecnia e as nosas compañeras utilizan as máquinas 3D para imprimir os seus proxectos. My name is Taylor, I'm from California, and I'm a native English speaker. I'm working here, Sofía Casanova, for a year and a half, supporting the English teachers in their English classrooms. I also work with some of the physical education classes and art classes. And my job is to have fun with the students and encourage them to learn English. Bye bye.